Boas noites. José López Orozco non quere oír falar de posibles pactos despois das eleccións municipais. Hoxe a preguntas dos xornalistas dixo que só pensa en obter unha maioría suficiente que lle permita gobernar. O rexedor e candidato do PSOE por Lugo fixo estas declaracións durante a presentación da nova páxina web do PSOE de Lugo. Gobernei en coalición, gobernei con maioría absoluta, gobernei cunha maioría minoritaria, gobernei con un goberno de coalición que logo se rompeu. E sempre, a estas alturas de cada unha das eleccións, dixen o mesmo, yo digo de corazón, é que ni no penso. Eu o que penso é ter unha maioría suficiente que permita gobernar. Que falen os lucenses. Cando falen, pois haberá que buscar a solución. Haberá que buscar a solución. Logo, usted sabe que un non depende de un mesmo, eu pertenezco a unha organización e a organización, bueno, pois ten tamén a súa propia filosofía sobre estas cousas. Ahora, nin pensar neso, ahora hai que pensar en lograr que haxa moitos cidadáns que den a confianza na miña persona, na miña candidatura, na candidatura do Partido Socialista. É unha web actualizada, sinxela, que pretende ser accesible e intuitiva, e algo moi importante, que é unha web tamén adaptativa. Isto quere decir simplemente que unha web que pode verse en todos os dispositivos móviles. Hai un punto específico sobre transparencia na web da agrupación local. Neste punto, neste momento, miraremos, iremos colgando máis, pero neste momento está o compromiso ético do noso candidato, José López Orozco, e a súa declaración de rentas, bens e intereses que calquer persona ou medio pode consultar con libre acceso, está a súa disposición. Tal e como sinala o calendario electoral, o Concello de Lugo celebrou hoxe un pleno extraordinario no que se sortearon as 124 mesas electorais para os comicios do 24 de maio. Foron elexidas as 1.116 persoas precisas para constituir esas mesas ben como titulares ou como suplentes. O censo electoral para estes comicios é de 79.331 persoas. Nesta ocasión modificouse a ubicación de algunhas mesas electorais do termo municipal lucense. En clave municipal, o cambio de nomes do Rueiro para adaptarse á Lei de Memoria Histórica xera diferenzas entre os grupos da Corporación Municipal. Os populares sinalaron hoxe que non comparten o cambio de nome de algunhas rúas e volveron a demandar que se dedique unha rúa a Manuel Fraga. Pola súa banda, o BNG di que este cambio de nomes para eliminar símbolos franquistas só foi posible grazas a eles. O Goberno Municipal leva ao próximo pleno o cambio de nomes de varias rúas, entre elas a de Xeraltella, Comandante Manso, Cedrón del Valle, Teniente Coronel Teijeiro, Glorieta Irmáns Pedrosa Ruiz de Alda ou Carlos Azcárraga. Esos cambios de rúas, desas nombres de calles, tan solo 3 non cumplen a Lei de Memoria Histórica, o resto a cumplen perfectamente e é unha decisión política que toma a menos de un mes das eleccións municipales. É unha decisión de andar cambiando nombres de rúas que desde logo non compartimos desde un grupo municipal do Partido Popular, o mismo que non compartimos que se cambie o nome de Ramón Ferreiro ou outras rúas. O que sí queremos, e o señor alcalde non está a cumplir a súa palabra, era que se dera o nome dunha rúa, por suposto unha rúa nova, a que fora unha nova calle na cidade ou un espacio público, o nome de Manuel Fraga, cousa que está incumplindo claramente o señor Orozco, a pesar de que prometera aos poucos días do seu falecemento salira dicindo que, como non, íbaselle poñer unha rúa a tan ilustre persoeiro da historia de Galicia e de España. Pois a día de hoxe sigue don Manuel sin ter unha rúa e parece que o único que importa é cambiar nomes por unha decisión política única e exclusivamente. Nós pedimos que se fixera por separado aqueles nomes que incumplen a Lei da Memoria Histórica, que lóxicamente hai que cumplila e nós seremos os primeiros en votar a favor desa parte que para cumplir a lei, pero o resto non é absolutamente necesario para nada. Polo tanto, si a cumplir a lei, non a cumplir os caprichos do señor Orozco, porque uns días antes das eleccións dedícase a intentar polemizar con algo que os veciños desde logo non demandan nin moitísimo menos. O único que fai é levar a contraria aos desexos dos veciños como é Carlos Azcárraga
ou Rui de Alda ou outra serie de calles que desde logo os veciños estou convencidos de que non queren o cambio de nome ni moito menos. Igual que pasa con Ramón Ferreiro. Nós desde logo nos opuxemos antes e nos seguiremos opoñendo claramente a que se cambie o nome da avenida de Ramón Ferreiro o mesmo que a de Carlos Azcárraga ou outras rúas da cidade. A paralización da privatización do rexistro civil por parte do goberno de Mariano Rajoy non convence aos sindicatos. Dende a Alternativa na Xustiza aseguraron hoxe que non deterán ningunha das medidas de presión programadas. O señor Catalá intentou poñer en mans dos rexistradores mercantís o rexistro civil que é público e gratuito, baseándose en que eran funcionarios públicos, cosa que é absolutamente mentira, porque hai unha sentenza incluso do Tribunal Europeo que di que non son funcionarios públicos porque son autónomos, porque cobran aranceis, non é gratuito porque se buscaron vías alternativas para que podan cobrar, evidentemente, por facer ese traballo de primeiras máis ou menos gratuito e o futuro poder cobrar por el. E a situación, o ministro ante a oposición moi importante, tanto dos empregados públicos como dos cidadáns, coa recollida de sinaturas, coa oposición ás distintas movilizacións, pois agora saiu intentando paralizar a movilización, dicindo que vai a paralizar o intento de privatización para buscar vías de negociación. E o que vamos a dicir aos traballadores é que nós seguimos adiante co intento coas movilizacións que tiñamos pensado, é dicir, seguimos facendo movilizacións tanto xoves como os venres en distintas cidades de toda Galicia, e o día 9 de maio en Compostela convocaremos unha manifestación, unha movilización a nivel Galicia con todos os traballadores pois para demostrar a nosa oposición a esta privatización. Sí, os prazos a día 12 son clarísimos. A pesar da paralización, como digo, do día 16 de xullo, da paralización que falou o venres pasado, a data de entrada sería o 16 de xullo. A partir do 16 de xullo deste ano, é dicir, dentro dun mes e medio, de 2 meses, asumiría o traballo o novo os rexistradores mercantís e o vello levaríamos nós. O 1 de xaneiro de 2017 estaría todo en mans dos rexistradores mercantís. O Durán Maquinaria Ensino non puido consumar o ascenso. As de Pepe Vázquez quedaron apeadas na fase de grupos e non puideron acadar o salto de categoría ante a súa afección. Esta é a imaxe que resume o sentir do Durán Maquinaria Ensino. A desolación é patente nun conxunto que tiña postas todas as súas esperanzas nesta fase de ascenso, a súa. Pero ao final o conxunto de Pepe Vázquez non puido materializar o soño. Es moi jodido. Moi jodido. Pues eso, aquí hai gente que, bueno, lo de Gemma ya lo sabéis, lo que entra, hai esforzo detrás, hai ilusión, y bueno, pues está jodido. Ya digo, quitando pues sí que nos desconectamos ese final de tercer cuarto, que al final ellos nos cogen una diferencia amplia y nos mata a la postre. El equipo ha querido, ya digo, hemos estado en líneas generales, en esta fase hemos estado muy tensionadas, muy ansiosas, pero bueno, yo no puedo reprocharle a mis jugadoras pues su intención, su voluntad, su trabajo durante todo el año y bueno, con eso me quedo que al final un entrenador no solo vive de estos eventos, sino también de salir contento día tras día con el trabajo que hace. O Ensino quedou fora da final polo ascenso, malia que podía perder por ata 9 puntos de diferenza, pero o mal encontro realizado polas lucenses fixo que case sempre estiveran moi lonxe desa cifra. O igual que en todos os encontros, as lucenses comezaron moi mal. Desconectadas e maniatadas polos nervos, as ensinistas viron como o seu rival comezaba a dispararse no marcador, pero nesta ocasión non conseguiron respostar e reducir as diferenzas. Que nuevamente nos ha podido un poco la ansiedad, nos ha condicionado mucho el tema de las faltas de nuestros interiores, que al final pues, Tatiana creo que juega 12 minutos, Kendra juega 20 y pocos, y bueno, al final hemos querido y no hemos podido, hemos tenido una desconexión cerca del final del tercer cuarto. Sí que o conseguiron preto do final do encontro, achegáronse a diferenza que precisaban,
Despois de reducir unha diferenza máxima de 22 puntos, as lucenses situáronse a 8, pero nese intre, os erros en ataque, engadidos a varias malas decisións, remataron por condear as ilusións das lucenses por acadar o ascenso na casa. O Ribeira Sacra Breogán xoga mañá en Palencia o segundo encontro da primeira rolda dos play-off, un partido ao que chegan coa moral moi alta. Nosotros solemos plantear los partidos con un grado físico alto porque es nuestra principal virtud, ¿no? Si fuéramos a jugar, a dejar jugar al rival y nosotros lo mismo a tiki-taka, pues no es nuestro estilo de juego ni nuestro estilo de plantilla. Nosotros con Morense, con Palencia, incluso con Burgos no podemos ir al intercambio de canastas por calidad porque no podemos. Nosotros tenemos que llevar el terreno a donde nos interese. Nuestro terreno es físico, desgaste de rival, presión desde arriba. El otro día pues bueno, hicimos cosas que no habíamos hecho en toda la temporada. Repito, nos tenemos aún guardadas cosas por si acaso nos hacen falta, pero sí es nuestro juego. Ir desgastando físicamente, somos un equipo que vive de ese talento físico que tenemos y sobre todo pues bueno, somos una plantilla larga y lo exprimimos al máximo. Y obviamente pues habrá distintas defensas, distintas normas, pero que nosotros vamos a ir al límite físico, eso es algo que llevamos haciendo casi todo el año. Creo que hemos mejorado muchas, creo dentro de que los dos equipos sigo manteniendo lo que dije después del partido, que hicimos un gran partido, los dos equipos. Sí hay errores, obviamente nosotros tenemos que corregir situaciones, transiciones, ese pick and roll nos ha hecho mucho daño en las llegadas, el rebote ofensivo de ellos nos ha hecho mucho daño, también es cierto que el nuestro ha sido también muy efectivo. Pero bueno, yo obviamente lo nuestro, pues nuestros errores quiero mejorarlos. Su porcentaje en el tiro de tres también es cierto que ha sido mucho por su acierto y por muchos triples han sido por balones divididos que al final se nos escapan, pero tenemos que mejorar ciertas situaciones de rotaciones defensivas. Siempre hay cosas que mejorar, por supuesto, y es donde hemos recalcado ayer y haremos hoy, dentro de probaturas de cosas nuevas, por recalcarlos donde hemos fallado. No podemos permitir eso, tantas segundas opciones. Tremendo espectáculo que se puido ver no Pazo. Ribeira Sacra Breogán e Palencia ofreceron un auténtico partidazo aos espectadores lucenses que desfrutaron en todos os sensos dun encontro con mayúsculas. Ademais, a boa nova foi a vitoria dos lucenses que souperon impor as súas sinais de identidade para colocar o 1-0 no marcador. Por calidad, igual hay plantillas con más calidad o más experiencia, pero nosotros hemos construido esta plantilla para nuestro estilo de juego, para nuestra forma de jugar y hoy se ha demostrado. Es un equipo con el que, lo dije hace 2 semanas, creo que yo con esta gente voy a muerte y sigo yendo a muerte porque podremos estar acertados, ¿no? Pero viendo cómo se sufre, cómo se pelea, no hoy, cada día, porque los que bajan a los entrenamientos ve lo que nos pegamos, cómo sufrimos, cómo luchamos y este equipo trabaja muy, muy duro. Os dous primeiros cuartos foron moi igualados, pequenas vantaxes para ambos equipos que aproveitou o Palencia para marchar a vestiarios cun punto arriba, pero tralo tempo de lecer apareceu a mellor versión do Breogán, esa que empequenece a calquer rival. Nin o soberbio encontro dos visitantes Dani Rodríguez e Óliver Arteaga serviu para que o cadro castelán tivera opcións. Os celestes foron un vendaval na segunda metade. Cun parcial de 53-36, dinamitaron calquer opción palentina. Un traballo de equipo que serviu para acadar a vitoria. El equipo mejoró defensivamente, ajustamos mejor sus situaciones, sobre todo conseguimos parar a Dani Rodríguez, que nos estaba haciendo un daño terrible. Creo que hicimos un trabajo de desgaste, turnándonos para defenderlo, cambiando incluso situaciones en el pick and roll para que no estuviera cómodo. Y repito, creo que es un partido, lo dijo ahora en el vestuario, que ha sido una victoria de equipo. Pero no Palencia non perden a ilusión. O seu técnico Nacho Lezcano quixo enviar unha mensaxe. Avisou de que poden remontar a eliminatoria, algo do que se amosou totalmente convencido. Somos conscientes de que podemos ganar el siguiente partido de la eliminatoria y quizás antes no lo éramos del todo por las dudas que generaban el hecho de que algunos jugadores pues lógicamente están faltos de ritmo, pero ahora tenemos claro que podemos ganar el siguiente partido y la eliminatoria. A anécdota do partido protagonizouna o árbitro Ángel de Lucas. Lesionouse a 13 segundos para o remate do primeiro cuarto
e houbo que agardar 45 minutos a que chegase outro colexiado. O elixido foi Germán Morales, que se atopaba na cidade, xa que arbitraba a fase de ascenso á Liga Feminina. Empate do Club Deportivo Lugo ante o Alcorcón nun partido aburrido e sen historia no que o máximo punto de interese foi a saída de José Bouso da presidencia. O Club Deportivo Lugo sumou un empate ante o Alcorcón, o primeiro punto que suman os lucenses ante o conxunto alfareiro en toda a historia. Deste xeito, os de Setién racharon co gafe ante cadro madrileño nun encontro marcado máis polos temas extradeportivos que polo que atinxe exclusivamente o terreo de xogo. Durante o partido, o Lugo tivo momentos de lucidez, onde semellaba que podería rabuñar algo máis, pero a falta de tino impediu concretar en gol 3 boas ocasións. Dende aí o xogo se diluiu e os albivermellos caeron na trampa. O técnico visitante deseñou un entramado defensivo que rematou por facer inútil calquer tentativa lucense. Pero lonxe do empate, a chegada de Tino Saqués e a saída de Bouso e a súa directiva seguen a dominar a actualidade. O corpo técnico cabezado por Setién saiu ao campo cun cartaz de apoio ao aínda presidente, unha medida que recibiu os aplausos da bancada. Triste peche de temporada para o Prone, que recibiu unha nova goleada na súa última xornada na Primeira División. Pola contra, o Burela Pescado Rubén pechou a temporada cunha vitoria. Triste final para a andaina do Prone en Primeira División. O conxunto que adestra Manuel Vázquez recibiu a enésima goleada da temporada e perdeu por un escandaloso 11-2 ante el Pozo Murcia. O marcador é o resumo perfecto ao encontro e a temporada do Prone. Deste xeito, os lucenses pechan un ano nefasto. Nin a chegada de Manuel Vázquez ao banco serviu como revulsivo. Lonxe diso, o equipo empeorou os seus números. Agora teñen que emprender un novo proxecto no que o adestrador quere contar con todos os membros do actual plantel, algo que aínda está por ver, xa que algún dos xogadores solicitou xa ao club a súa saída. Pola súa banda, o Burela Pescado Rubén cerrou a temporada cunha vitoria. Os mariñáns non se xogaban nada, únicamente darlle a derradeira ledicia á súa afección e a primeira ao seu novo adestrador. Daniel Ibáñez presenciou o primeiro encontro do seu novo equipo, tralo cal asinou o seu contrato. Agora o técnico terá que evaluar o plantel e comunicar as saídas e negociar as chegadas dos novos futbolistas para tentar mellorar os resultados desta campaña. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Deixámolos agora coa exposición de Jesús Otero Iglesias que se puido ver na Galería Catedral. Que teñan moi boa noite.